Hola, muy buenas y bienvenidos un día más al Sofá del Deporte. Hoy tenemos aquí con nosotros a Pepe Lamas, psicólogo deportivo, y a Socas, crítico deportivo. Hoy queríamos, aprovechando que tenemos aquí a Pepe Lamas, aprovechar para preguntarle qué condición nos puedes explicar para que los padres influyen de manera en que los niños jueguen a un deporte u otro. A ver, en principio os padres, que somos padres, pretendemos que os nosos fillos fagan deporte, verdad? Pero que deporte? Porque efectivamente o deporte en principio é unha forma pues, de divertirse, de pasarlo ben, estar con xente da túa edad máis ou menos, non? É de disfrutar, non? É pasarlo genial. Pero a veces porque hai situacións onde esas motivacións non se dan, pues, porque a veces o deporte elegido non é o adecuado. Entón, eu, por a miña experiencia, pues, hai padres, efectivamente, pues, que pensan que no seu fillo teñen aí un deportista a nivel personal, pues, ou egoísta, non? Eu fai deportista e tal, teñen os seus lucubracións e tal. Pero unha das nosas funcións que eu sempre reivindico é o tema de cribado a hora de facer deporte. Quero dicir, se tú estás a ver a un chaval, a ver as súas aptitudes e tal, pois podes aconsejar aos padres, que eu creo que agradecerían moito, pois, que deporte elegir, non? Evidentemente, pois, un chaval que mide, pois, que sei, pois, unha estatura e tal, pois, ten que facer baloncesto? Pois non necesariamente. Pode fazer outro deporte, pero ten que ter unhas cualidades para ese deporte. Entón, a veces os padres, si é verdad que, insisto, en plan egoísta, os obligan a que xoguen por no equipo X ou tal ao fútbol, cando non ten cualidades, entón o están facendo, pois se fastidiando o deporte e a motivación por deporte nos críos, non? Pero bueno, non é a maioría dos padres, gracias a Dios, a maioría quere o millor por rapaces, porque seguramente cando teñen dudas, bueno, creo que vamos en boa línea. Como psicólogo, opinarías ou dirías que probasen en varios deportes, xa desde nenos, desde temprana idade, a que probasen en varios deportes antes de decantarse por un deporte en concreto, que fixesen fútbol, que fixesen baloncesto, que fixesen balonmán, que fixesen atletismo, por exemplo, sí. Que probasen sí, ¿no? en varios antes de decidirse por un en concreto. Hombre, é unha boa decisión, pero de todas formas, a ver, é cuestión de primeiro, bueno, a veces os chavales a esas edades tampouco saben o que queren, non? E gustan facer de todo. E o que tú planteas, pois non é mala idea, pero si é verdad que non sempre, a hora de elegir, pois eligen o que máis acondicionado, porque te lle pode gustar o fútbol en este caso. Por qué? Porque eres aficionado ao Real Madrid ou eres aficionado tal, entonces queres ser, o modelo teu é, pois, X xogador, non? Se non tes cualidades, non tes aptitudes, non vales para eso. Claro, tamén é a veces moi fuerte dicirlle, eu quería xogar a fútbol tal. Non, é que para eso non mal. Hai que saber como decirlo, orientalo a que faga o deporte para que teña as cualidades que el dispón e poda disfrutar, porque eso se ve, se un chaval fai un deporte que non lle gusta, está obligado, se nota. Vamos, non sei se nos tira un pouco para casa, non se o notamos, o sea, un rapaz que fai un deporte por imperativo, non digo legal, pero da casa e tal, se nota. Nos colexios debían facer eso por exemplo, cada 2, 3 meses, practicar os profesores de educación física, inculcarlle un deporte novo, enseñarlle algo novo, non o típico ejercicios de educación física nos colexios, ou é algo que non tiña por que ser nos colexios, ou en actividades extraescolares. Bueno, é un campo que non me quería meter, pero non estaría demais, a verdad, non estaría demais. Si é verdad que a nós, de feito, eu por experiencia que teño e tal, é que en Galicia, psicólogos deportivos, eu creo que non hai a nivel colegios, a nivel equipos, e iso sí, claro, sería unha simbiose entre o preparador físico, o profesor de gimnasio e tal, e o psicólogo deportivo que lle pode axudar moito a hora de orientar os chavales. Porque, insisto, non podes forzar a un que xoga ao fútbol se non ten cualidades, o que estás maltratando. Igual é unha palabra moi fuerte, non? Pero sí, non me parece o máis adecuado, non? E o chaval non disfruta, que é o que buscamos, que disfrute. Un deporte para disfrutar, e para desahogarte, pasarlo ben, non sei, esa é a miña opinión personal.
Bueno, eu parto da base que viñen aquí un pouquinho engañado. Resulta que a dirección cambioume, trabucoume todo o que tiña eu pensado. Entón, agora vou falar do tema de que estades falando de psicología. Ademais, o psicólogo non ten por que saber as cualidades físicas dos chavales, nin o profesor de educación física está cualificado para falarlle ou orientalo en todos os deportes. Podes ter en parte. Normalmente nos centros o deporte que se fai precisamente é o deporte donde o profesor ou profesores teñen unha habilidade ou un conocimiento. Entonces había que buscar outros sistemas de comunicación ao rapaz para que chegaran máis deportes ao chaval. Eso tiña que ser a través de educación, a través de algún medio. A psicología no deporte é moi interesante, quizás sea unha das armas primordiales hoxe en día, pero, sin embargo, a orientación hacia o deporte xa ten que haber máis xente complicada ou implicada. Que lle parece a Pepe Lamas esta reflexión? No, me parece, coincido contigo, pasa que unha cousa é orientación e outra cousa é aptitudes. Tú podes orientar a unha persona, porque pues, é un chaval que mide, pois, non sei, un 80, un 90 esas edades. O baloncesto. Non vale para xogar o baloncesto. Que pasa que físicamente, sí ten as condicións mínimas, porque é un mínimo de estatura, mínimo de peso e tal, pero non ten aptitudes. Porque, por lo que sea, non me atrevo a decir, a nombrar nada, pero porque non ten cualidades físicas que acompañen a ese corpo tan esbelto que está. Entonces o baloncesto, pois igual non é o que podíamos aconsejar de outro deporte. Non son os profesores, tutores ou responsables dos rapaces os culpables de todo, debido precisamente que queren que o rapaz, o rapaz refere aos dous xéneros, a xuventude, este orientada hacia un deporte. E pensan un medio de sustento non só por rapaz, incluso pensa algún que a familia lle vai solucionar o problema o que o rapaz triunfa. Máis adiante xa é vello o que orienta, xa non ten nada que fazer. Non, que sí, que estou de acordo. Eu, viví situaciones que pensaban máis neles que no nenos, sí. Dalle unha solución pensando que é só na vida. E no deporte, como en todo na vida, podes ter un tropiezo, unha lesión ou algo, e acabas todo. Non será primeiro a cultura, a formación académica antes que o deporte? Sí, estou de acordo. Que opinión, Pepe, que é un dos armadanzas do fútbol sala, é o detergente do fútbol sala, todo limpia, todo lava, é todo ben positivo, entón, que nos fale un pouquinho. Sí, son partidarios de que, desde logo, o estudio primeiro é o primeiro, que o deporte é unha motivación hacia o estudio. No momento en que un neno se ponga a xogar, evádese de outras moitas cousas que ten no seu día a día. Porque eu estuve vendo estes días de atrás, cos nenos nos colexios que estaban con exámenes todos estes días e tal, pois, chega un momento que teñen unha carga lectiva tan grande que esa hora e media, 2 horas de entrenamiento que lles evadios totalmente do estudio, e é unha forma de poder deixar un poquinho de lado esa carga mental. Interrumpa, é que eu tuve en pais que os castigaban con non ir a entrenar para que estudien. Eu personalmente neses casos son contrario ao castigo de non entrenar para estudiar. Eu creo que o neno motívase máis si ten esa hora de entrenamiento, esas 2 horas de entrenamiento, porque en esos momentos é no momento en que el evade a súa mente, vai a outra cousa, e despois creo que ven porque calquera de nós, no seu traballo, cando sales de traballar e te vas dar un paseo, aunque estás metido no teu traballo, e te dan aqueles 15-20 minutos de asueto e sales, aunque só sea dar un paseo, chegas con novas forzas ao teu traballo. E ao neno pásalle, creo. Eu te digo, tuve padres con rapaces que me dicían eso, é que eu tengo que estudiar, que eu tengo que facer, todo non vai a entrar aquí. Eu digo, pero a ver, penso, o estás planteando tú, e con eso que consigues, para o cabrear, nin vai a estudiar, nin vai a entrenar, porque vas a ter unha persona en contra. Dicía, é que senón, só pensa en xogar. No, todo o contrario, eu creo, personalmente, creo que é todo o contrario. É contraproducente
Castigo sin outra cousa, castigo sin a play ou sin... Eso sí é outro tema. Bueno, eu coido que a partitura do deporte actualmente é sempre a mesma, non modificamos esa partitura. Sempre estamos falando que os responsables son os pais, pero que responsabilidade hai na sociedade cara a esos cambios? Non é máis o deporte un sitio de socialización, un sitio de formación hacia o futuro que un sitio de ventaxa para o futuro. Boa pregunta, é complicado. O psicólogo eres ti. Sí, no, hombre, no, pero vamos a ver, o deporte en principio non é como unha actividade que digas tú finalista, o sea, evidentemente os chavales según edad teñen que estudiar, teñen que formarse. O deporte é un conveniente para que se formen? No. O deporte é un complemento para que se formen mellor, a nivel de relacións, a nivel de estudio, para unha persona que pode entrenar perfectamente a tope, ten uns estudios fantásticos. Por qué? Porque ten un seu momento de relax xogando, ten un seu momento de estudio. Outra cousa que unha situación impida facer a outra. Non sei se me estou explicando ben. Entonces, os padres ou as persoas, eu no caso, pues, tes un chaval que lle gusta o deporte, que deporte é o que máis lle gusta, porque se outra cousa a veces tampouco lle pedimos opinión a eles. Son imposicións. Tens que facer isto porque eu quero, ou pensas mentalmente, quero que sea este, non? Porque eres aficionado dun equipo tal de élite. E o chaval, non quero ese, pero como pai dese hai que facelo. Entonces, nin vai a estudiar, nin vai a xogar. Está estropeando unha progresión que sería normal, pois que somos máis maiores e tal, xogábamos, estudiábamos, e non tiñamos estes problemas, non? Eu coido unha cousa que os centros viven de ter, ademais dun psicólogo deportivo, Eu creo que faría... ademais dun psicólogo deportivo, debe ter xente especializada no deporte, e os centros, a principio de temporada, a principio de curso, debían de xuntar os pais, darlle unha explicación, e que queren os pais, e que lle pode ofrecer o centro cara ao deporte. Perfecto. Sí, Non sería positivo eso? Sí, todo de acuerdo. Con un grupo de xente especializada. Sí, perfecto. Oír as dúas partes. A parte do centro e a parte dos pais ou responsables. Damos a muller pais por chamar responsables. O psicólogo ou alguén tendría que ser a voz cantante, por así, ou a voz director do tema para coordinar un pouquiño. Ou solventar dúdas que van a surgir, porque surgen, poder solucionar problemas que un padre pode facer ou un profesional pode facer que non é do seu ámbito. Eu creo que sí, eu creo que me vou tirar para casa. Eu creo que o psicólogo deportivo ten que ter moita máis proyección a nivel deportivo, en todos os aspectos. Non é que sea figura, porque nós, por exemplo, un día nun equipo con un entrenador me decía, coño, pero dentro xa tens unha serie de personal abundante, eran moitos socios e tal, e creo que é imprescindible. Debías pensalo e tal e cual. E cando te podías relacionar con entrenadores, había algúns que se abrían e che pedían, pois eu, joliña, que me encontro este problema, tú que farías? Axúdame tal. Moi ben. E había outros que non, porque pensaban que lle usurpabas a protestar sobre eso. Entón se calaban, non día nada. Entón, claro, para iso tampouco interesa. O sea, non interesa. Se estás ali non eres unha figura de adorno. Estás ali para axudar, porque a nosa función é axudar. Non podemos impoñer nada. Pero se eu entendo, mira, pois ese chaval, pois se o trata desta forma, seguramente o funcionamento vai ser mellor, porque a persona somos un mundo, ou non? E non podes tratar igual a ti que a ti. E o mellor este necesita darlle un abrazo e tú un abrazo recházalo. Entonces, esas cousas que parecen tan normales, tal, molestan a veces. Molesta, eu que despois do que dixen antes das reunións, esas nos centros e demais, fans, non se podía preguntar, fans. Non, o problema é que non se fan. O problema creo que nese aspecto non se cuida nada o deporte, nin a orientación do deporte. É máis, eu creo que se fixera así, surgirían pais, porque nun colectivo numeroso de centros e de nenos, sempre habrá pais con maiores cualidades ou con cualidades para unirse a facer un equipo para todo eso. Sí, perfectamente. Que neste noso país sempre o deporte sempre foi algo que se deixou un poquinho da mão. Nunca foi unha prioridade, no colexio nunca foi unha prioridade que o profesor de educación física fose o profesor de educación física. Pois valía cualquera casi que fose o profesor de educación física. Houve momentos en que, bueno, os nenos en educación física, pois
casi era un recreo máis, nunca se priorizou. Entonces eu creo que bueno, eu o modelo, que non estou moitas veces en moitas cousas de acordo co sistema educativo americano, pero, por exemplo, o sistema educativo americano nese sentido de deporte está moi ben, porque desde institutos hasta a universidade van programando sempre estudio, deporte. Teñen desde os institutos, desde os colexios, sempre están cunhas enseñanzas, con os entrenadores, con os psicólogos, con os... Nese sentido, aquí podríamos facer o mismo, levar os nenos desde a base. Aí tendes os equipos americanos de baloncesto, de fútbol americano, de béisbol. Nas universidades están estudiando, están sendo casi profesionales dese deporte, pero preparándose para a súa vida, por se o día de mañán non poden chegar á élite, pues están preparados. Non todos chegan á élite, está claro. Eu pregunto a Pepe Lama, ti que opinas? Que opinas da competición no mundo da formación? Eu nos países nórdicos non se empeza a competir, ou non se empezaba a competir hasta a edad prácticamente casi de juvenil, cadete e juvenil. Antes orientábase e incluso a competición facíase, pero non puntuaba para nada, nin se tiña en conta os goles, e tiñan que participar ou deben de participar todos os componentes do equipo. Que opinas ti de todo eso? Boa pregunta. No, a ver, o tema da competición eu busco do plan non desde un positivo. O tema de competir te obliga a superarte. Quero dicir, facer por facer, pois casi perdes esa esencia do que eu... A ver, non é o que creo eso, pero do que é o deporte. O sea, se tú xogaras para non ganar nada ou tal, qual sería o motivo? Por que estou ali correndo? Por que me enfrento a este? Por que tal? Non sei se me estou explicando. Entonces, Ti ten que ter unha motivación. Entonces a motivación é que nos, se perdemos hoxe, baixamos, hostia, hoxe temos que dar todo e máis do que podemos. Entonces é unha motivación a maiores, que a moita xente lle vale, a outros non, outros pues, fan o deporte dentro do mesmo grupo para divertirse e tal, pero sí é verdad que hai moita xente que sin competición non faría o deporte. Bueno, sería casi requisito, sí. Se non é competición, pues, sería un entrenamiento. Correrse, xogar por xogar. Sí, a competición, sí, como vos dices, pero a competición sin ter un valor extrínseco. Sí, hombre, eu hasta ciertas edades sí a quitaría, o sea, primaría outras cousas, pois os comportamentos ou... Pepe, perdona, pero o problema non é estar nos nenos. O problema está quen dirige esos nenos que queren triunfar eles a costa do tema. Xa desconozco, sí. Claro, sí que non estou de acordo, sí, vale, perfecto. Eu quero triunfar como entrenador, teño que sacrificar ao neno, teño que obligarlle a ganar. Non xa non que o consiga, sino obligalos prácticamente a ganar, e unhos xogan e outros están de Miranda de Ebro. Estou de acordo, sí. Sí, é verdade, a veces ves situacións desas que sí, molestan, pero tampouco pouco podes facer, ou dalo de baixa ou non hai outra. O entrenador, me refiero. Bueno, despois desta charla animadísima con Pepe Lamas e con Socas, damos por finalizado xe aquí este debate, esperando que vos guste a todos e que o próximo día podamos falar máis e mellor, e co noso invitado que tiñamos preparado para hoxe, que non puido chegar por motivos laborales, que o próximo día nos poida acompañar. Deixamos a sorpresa aí de dicirvos quen era, pero estade atentos ao Sofá do Deporte porque en breve teremos un invitado moi especial aquí neste sofá. Estaredes moi sorprendidos da persona que vai estar connosco. Moitas gracias. Gracias. E hasta logo. Moitas gracias. O problema foi